triunfo número 13 pros de Moncho Fernández, que poñen punto e final a unha campaña, bueno, apoñen un punto e final a campaña coa maior anotación a domicilio da historia de Obradoiro. 94 puntos. E ademais, poñen punto e final cunha victoria nunha cancha onde nunca xa máis gañarán. O partido comezou cun Río Natura Mombús moi enchufado, ben dirixido por Rafa Luz e con Corbacho marteleando. Tripla número 103 na Liga para Corbacho. Esta campaña anotou alo menos unha canasta de tres en todos os partidos. Na súa carreira leva 103 partidos na Liga Endesa, anotou triplas alo menos en 99 deses 103 partidos. E se nos referimos aos últimos 89, pois alo menos meteu un triple en 88. Así está Alberto Corbacho, realmente impresionante a xeira. Como dicía, comezou ben enchufado Río Natura Mombús con vantaxes que rondaban os 7 puntos, ben dirixidos por Rafa Luz, con Guillén e Corbacho anotando. E aí víamos no outro lado a Germán Gabriel, que acabaría con 24 de valoración. O partido foi moi igualado. Aí vemos xa a Scott. Estamos no segundo cuarto. Acababa o primeiro cuarto con 22-22 e o segundo comezaba con Scott en plan estelar. Anotou 8 puntos prácticamente de xeito consecutivo. Aí perde a bola e no contragolpe o que machaca é Birkic. Scott, 8 puntos, pero que en outro lado, claro, aparecían homes como Birkic, que anotaba outros 8. Como dicía, o encontro foi moi, moi parello. Estivo, pois, igualado no primeiro cuarto, 22-22, e con esta canastra, in extremis, sobre a bucina, empataba tamén o cabo do segundo cuarto Bilbao Basket. Despiste monumental, enfado terrible de Moncho Fernández. Observen, un saque de fondo, onde está Guillén, onde está defensa, e a canastra que anota Marcota en 2 segundos. Co partido empatado a 48, marchábamos o intermedio. No terceiro cuarto, versión estelar de Pavel Pumprala. Atrás e adiante. Atrás, atragándose a... Bueno, tragándose nada máis e nada menos que a un xogador da importancia de Mumbrú. Secou uno. E en ataque, pois, anotou nese terceiro cuarto 6 puntos que lle permitían a Río Natura Mombús seguir con todas as opcións intactas no partido. Anotaba tamén Guillén. Guillén de 16 puntos, 4 rebotes, 18 de valoración. Outro moi bo partido de Richie Guillén. Bertans para Bilbao Basket. Bo terceiro cuarto tamén de Bertans, 7 puntos. E aí vemos o 2-1, a falta de Scott e a canastra de Marcota. Foi dos mellores partidos este de Marcota en toda a temporada. 19 puntos, 8 rebotes, 24 de valoración para Marcota, cunha actuación realmente importante no último cuarto. Aí tamén, neses últimos 10 minutos, destacou Berthins. Anotaría 8 puntos. Berthins para un total de 13, 3 rebotes e 13 de valoración. A 3 minutos pro final, xa ven como estaba o marcador, con esa canastra de Marcota. Prácticamente desde 8 metros, estaba on fire Marcota. O lanzamento de Guillén non entraba, 90-91, un arriba Río Natura Mombús. Quedaban 35 segundos en Miribilla. Foi un final realmente taquicárdico. Atacando Bertans, aí defendendo por Rafa Luz, aproveitando o bloqueo de Herbel, filtrase e anota Bertans para poñer por diante a Bilbao Basket con 25 segundos. 92-91, aí está coa esquerda como a deixa Dairis Bertans. Neses 25 segundos finais, argalla esta xogada Río Natura Mombús. Busca dentro a Guillén e desde aí xera. Saca a bola para Corbacho, finta, esbara Birkic e o lanzamento impresionante de Corbacho. Tripla no momento decisivo, quedaban 6 segundos. Pide tempo morto Puello, 11-92-94 Río Natura Mombús. Corbacho, 11 puntos, 3 triplas de 8 intentos. Aí están, observen a finta e ese lanzamento tan típico seu, caéndose para un lado. En ese 6 segundos tivo 3 opcións. 3 opcións, Bilbao Basket. A primeira de Bertans, a segunda de Marcota que tapou na Diguar e a última de Bertans. Así acabou o partido e así acabou a temporada Río Natura Mombús. Coa 13ª victoria, unha victoria que deixa unha moi boa sensación. Aí está o tapón de Diguar. Veremos que pasa con Diguar, moi mancado e moi dañado polas, bueno, polas lesións esta temporada. Mesmo se chegou a plantear ou se está planteando a retirada. Digo que veremos que pasa con Diguar e veremos que pasa con Río Natura Mombús, porque hai moitas incógnitas que resolver para este verán.